Sexan benvidas e benvidos unha vez máis ao mundo do fútbol en Estrada Televisión, neste partido que enfrontará hoxe aquí no campo da Lomba en Areas o equipo local ao Club Deportivo e Cultural Areas e o Club Deportivo Estradense. O equipo que están vendo vostedes sobre o terreo de xogo, vestido coa súa camisola vermella, pantalón blanco, salta agora o Areas con esa camisola a rayas brancas e azuis, pantalón azul e atención a vestimenta do gardameta local, a vestimenta de Samu, un verde chillón verdadeiramente raro no mundo dos gardametas e, por suposto, tamén o trío arbitral que agora mesmo salta ao terreo de xogo. Vivímoslo, como sempre, co patrocinio de Café Mimela, o café doce da Estrada, por suposto que da Concellería de Deportes do Concello Estradense e tamén da pastelería Mimela. A partir de agora, o mundo do fútbol de novo en Estrada Televisión. E mentre se fai o sorteo de campos, imos rapidamente xa coa ficha técnica, as alineacións dos dous equipos. Por parte do equipo local do Areas, o número 1 na portería estará Samu, co número 2 Samuel, o 3 para Brais, o 4 Minis, o 5 Sombri, o 6 Pedro, o 7 Groba, o 8 Nandi, o 9 Couso, o 10 Michael, o 11 David Domínguez. No banquiño, co número 12 Bugallo, co 13 Vitas, co 14 Hugo, co 15 Diego e co 16 Portas. O seu adestrador Serapio. Por parte do Club Deportivo Estradense, na portería volve Vila, terá o número 1, co 15 Trobo, co 5 Amoedo e co 6 Roberto Feans, co 18 completando a zaga Ángelo. Agora seguiremos coa alineación do Club Deportivo Estradense, recuperámosla de inmediato porque vai a principiar o partido e queremos vivir as primeiras imaxes precisamente do encontro. Sacará de centro o equipo da Estrada, preparados xa para poñer en marcha o cronómetro e unha vez máis xa agora mesmo os primeiros 45. Recuperamos polo tanto a alineación. Bueno, antes o envío longo hacia a portería de Samu de Amoedo. Decíalles que recuperamos as alineacións. Vila, como lles decía, con número 1 a portería, Trobo, Amoedo, Feans e Ángelo en liña de cobertura, Ángelo con número 18 e o central que se ubica tamén nesa zona, Damián con número 22 cae a banda zurda, por diante deles Rico, Jorge, Vicente e xa Unai, e na punta de ataque estarán a Mendola, xa que tanto Unai como o propio Mendola son dous dianteiros habituais no equipo de Fabiano, sobre todo, e lóxicamente hoxe o Club Deportivo Estradense necesita gañar ou gañar e polo tanto busca sorprender coa presencia de Unai como dianteiro centro e a chegada un poquinho máis dende atrás de José Amendola. O envío que se vai perder, conseguiu salvar inicialmente Nandi, caeu o xogador local, pedíase falta na concedía o colexiado e intenta sacar agora a cobertura do Estradense. Trobo, empatada longa, baixa liña de centrais e Minis, de novo enviaba, pegoulle Trobo, o balón marchouse en saque lateral para o equipo local. Brais que sacou, devolven ya, envía longo sobre a chegada de Nandi, o centro, sacou un Ángelo. Jorge, caeu Jorge a falta sobre o mediocampista que reclamaba algo máis o colexiado. Por certo, o colexiado Javier Rodríguez Campos, do Colexio da Coruña, está auxiliado por Iván Patiño Pedreira e por José Antonio Claro Alonso. O trío arbitral para un encontro vital para o Club Deportivo Estradense, vital para o equipo local, para o Club Deportivo e Cultural Areas, os dous emparellados na táboa clasificatoria e nos últimos postos, e por suposto os dous tentando de evitar o temible descenso de categoría. Trobo, a nosa cámara como sempre na bancada, polo tanto con zonas con moita complicación a hora de poder amosar as imaxes. Jorge, pedíase plantillazo na concedido colexiado, apertura sobre Damián, hoxe como falso lateral zurdo, avanza Damián, foise o balón e o saque lateral para o Areas.
Terá, lógicamente, o Club Deportivo Estradense que tentar de tapar en medio campo as progresións ofensivas do Areas e tentar de buscar sorprender arriba coa chegada de Unai e, por suposto, a de Amendola. Complicado o encontro, a primeira das finais que lle quedan prácticamente xa todos os partidos ata final de tempada, finais para o Club Deportivo Estradense. Brais que metió o pé, recupera a Moedo, Pepe Rico, o envío en profundidade, demasiado longo, non chegaba Vicente, e será lateral de novo para o Areas. Hoxe, unha das baixas do equipo de Fabiano e a de Fafú, sancionado, e tamén a baixa de Manuti, unha baixa importante no centro do medio campo do Club Deportivo Estradense. Sombri, que movía longo, busca a chegada de Nandi, demasiado longo, e o saque para o Club Deportivo Estradense. Deixa Trobo que sexa Moedo que mova o envío no fora de xogo que marcaba o auxiliar de Javier Rodríguez Campos, o colexiado da Coruña. Minuto 4, 0-0 e sin chegadas, sin ocasións en ninguna das dúas porterías. Pedía falta Vicente, na concede o colexiado e a patada directamente fora do central local de Sombri. De novo saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Trobo que busca probablemente un saque longo, pode buscar a Unai ou o propio Vicente. Vai sobre o centro José, que non chegou, José Amendola, a Moedo, e a falta favorece o Areas. Na saída do balón, o colexiado indicaba falta polo derrubo central local. O derrubo sobre Brais. Sombri. O balón un poquinho máis en profundidade de Minis, cortou no Roberto Feans e volve á zona do gardameta. Sombri abrindo con Groba. Brais. O envío en profundidade. Atención agora a chegada da segunda liña do Areas. Está tentando de tapar buratos, o envío pasado. Vai no intentar cortar Trobo, atención que Trobo fixos un pequeno lío, balón dentro. Continúa o perigo. E finalmente o rexeite de Groba intenta montar o contraataque o Club Deportivo Estradense. Vicente. Empurran a Vicente, a falta sobre o mediocampista do Club Deportivo Estradense. A primeira chegada con certo perigo no minuto 6 a zona de Vila. Afortunadamente o Coiro e a defensa do Club Deportivo Estradense estiveron rápidos a hora de desfacer o entorto que se creara. Trobo, vaiselle ir? Non. Quedouselle o balón dentro, meteu unha agora Unai, e fora de xogo de Unai. Levantou a bandeira o auxiliar e polo tanto o fora de xogo que saca Minis para Sombri. Abre a zona zurda con Brais, meteu máis, devolven ya Brais de novo atrás, toca na cobertura agora o Cultural de Areas e a presionar a Mendola. Fai o propio agora Jorge, sigue a presión, a cesión ao gardameta, sácase de encima o Coiro Samu, enviando directamente fora. E Damián cos sempiternos guantes para facer o saque. Buscou a Jorge, colleu un pouco a contrapé, o cambio de Jorge para Vicente dentro de área, hai perigo, atención a Vicente, o disparo pegou no central local en Sombri e será córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Xa suben as torres, Roberto Feans e Ángelo.
Ademais, por suposto, de Unai dentro de área. Imos ver. Aí vai o envío. Moi pasado, moi longo. Recupera Amendola. Intenta un contra un. E será saque lateral favorable ao Club Deportivo Estradense. Deixará Amendola a chegada de Damián. No minuto 8. Este novo saque de banda, moi pegadiño a banderín de córner. Damián volveu a pegar o intento de centro de Damián en Pedro. E o novo envío favorable ao Club Deportivo Estradense. Mesmos protagonistas, mesmo sitio. E de novo saque. Agora José, Amendola o balón de Damián, cortouno a defensa. Envío longo, vai chegar Couso. O último en tocar foi un home do Club Deportivo Estradense. E agora o envío lateral para Samuel. Atrás con Minis. Este deixa para Brais. Está tapando Vicente. Meteu Brais en profundidade. Caeu Nandi. E a falta de Trobo, que sinala o colexiado. Michael colocando o balón e pedindo distancia con Vicente. Atención a falta que ten perigo, porque as reducidas dimensións deste campo da Lomba favorecen lógicamente este tipo de xogadas. Controlou a trancas e barrancas Couso, ou ao menos baixou o balón, douse a volta, pero xa o envío sobre Vila de Nandi sen maiores consecuencias. Cada falta lógicamente ten perigo por eso, porque os saques estarán dentro de área sen maiores problemas. O montón de xogadores que ali aparecen teñen a posibilidade, calquera deles, de meter o pé e crear problemas. José Amendola, o centro moi pasado, moi longo, non chegou Damián, sacou a defensa, chega Ángelo, a punteira de Ángelo, e o balón directamente fora en saque lateral para o Cultural de Areas. Samuel movía sobre Minis. Este abre máis xa na liña de centrais. O balón á banda, chega para Brais, de novo medio. A patada agora de Michael. Saltou sin tocar Damián o esférico. E será saque de lateral, saque de banda para o Club Deportivo Estradense. Banda zurda, a banda de Xeome de Damián. Pepe Rico buscaba, pero estaba Unai un pouquiño tapado. E agora de novo a progresión en ataque para os locais, para o Cultural de Areas. Trobo tapando, tamén Roberto, sacou a perna Pepe Rico, balón longo. Salvou antes de que saíse Brais, que xoga xa co seu central con Sombri. Abreu máis para Minis. O movimento sobre Groba, a patada longuísima de Groba, vaise perder directamente fora. En saque de portería para o Club Deportivo Estradense, para Vila. Todo isto no minuto 12, que se cumpre agora mesmo de primeira metade. O resultado que continúa con empate a 0 goles entre un Club Deportivo Estradense que ata o momento non está tendo grandes agobios, e o Cultural de Areas, que a verdade é que tampouco está tendo moitos agobios na súa zona defensiva. Por lo tanto, poderíamos considerar que o encontro está en táboas agora mesmo, e está, ademais, no electrónico e no marcador do campo da Lomba. Ata o momento, o equipo local, lógicamente, ten máis espacios en zona propia. Atención agora ao roubo, a incorporación en ataque con perigo de José Amendola.
pero xa se marchou o esférico e chapouse en maiores problemas Samu. A saída en banda e, lóxicamente, o envío xa máis hacia outro lado de Brais. Nandi, Brais de novo, deixa xogando atrás na liña de centrais con Sombri, abreu agora para Minis, este máis á banda con Samuel, devolven ya Minis, e aquí a constante, realmente, nesa zona non vai a presionar as puntas do Club Deportivo Estradense. Jorge faino agora, agarrou Jorge claramente o xogador local e a falta que sinala o colexiado. Decíalles que os puntas do Estradense non presionan, atención agora dentro de área, hai perigo, está tapando o Estradense, a patada agora directamente de Amoedo, fora de banda, no lateral para Samuel. A chegada nesa zona con perigo do Areas, o saque será longo. Prolongou o Areas, meteu Jorge o pé, sacou unha trobo sin contemplacións a zona de ninguén, corre para recuperar a zaga local. Sombri que xogaba con Minis, este máis o medio de novo con Couso, devolvena para Minis. Sombri aguanta e move con Minis, diante del Unai que estaba tapando a liña de medio campo do Club Deportivo Estradense, pecha as opcións de pase, a patada de Pepe Rico busca a zona de ninguén, sae da súa portería o gardameta e o balón directamente fora. Samu pegoulle, arriscou moito o gardameta saindo da súa área e despois xa directamente o envío fora. Atención á chegada, non, foise o esférico e será saque de portería. Samu que sacará cando os xogadores do Estradense lle deixen un poquinho de marxe e opta por un saque longo. Aí vai o envío. Jorge que saltaba, caeulle o balón a Roberto Feáns. Jorge que intenta baixar, pedía falta, non a concedía o colexiado de Couso, e agora Pepe Rico que intenta habilitar banda a Damián. Pelexa Damián, recupera en este caso equipo local. Pedro volve a tela o Estradense, a Mendola. Pepe Rico busca o medio Unai, recibe o dianteiro centro. Jorge vai abrir máis sobre a chegada agora de Vicente, foiselle no intento de regate a Vicente con Brais e o saque de portería. O gardameta local colocando no centro da súa área pequena o esférico, e imos ver a decisión. Bueno, pois sacou directamente fora, complicouse no seu saque o gardameta, move agora a Trobo, chegou Vicente, a reviravolta para Trobo, tamén busca máis aliviar atrás, o centro de Amoedo, o balón bota, Unai que non vai chegar, e o fora de xogo de Unai. Eso é o que sinala o colexiado a instancias do auxiliar. Polo tanto, a posesión é o esférico de novo para o Cultural de Areas, en liña defensiva, unha vez máis. Sombri movendo, devolven ya, gaña algún metro, aproxima agora sobre Minis, chega Vicente, Vicente que está pelexando co lateral, finalmente será saque lateral, pero para o Cultural de Areas. Cortou Jorge, Vicente, fixos un pequeno lío Vicente intentando sacala, recupera inicialmente de novo o Cultural de Areas. O envío baixou na copeito
agora Nandi, caeu o xogador local e será saque ou posesión para o Cultural de Areas, un novo saque longo de banda. Bueno, pois non, agora foi en curto, Nandi metía adentro, intentaba, volve atrás o capitán, abreu a zona zurda para a chegada de Brais, o centro de Brais, sacou uno, ou intentaba sacalo a Moedo, caeu agora o dianteiro local, David Domínguez, non había falta, non o considerou así o colexiado. A Moedo continúa gañando metros, pegoulle, intentando probablemente buscar a outra zona, pero o balón fíxolle un efecto raro, foise directamente fora, en saque de portería para o Cultural de Areas. Será Samu, polo tanto, que saque dende a súa área pequena. Aí vai o envío. Jorge, que saltou, metía a cabeza Jorge, o balón fora, será lateral para Areas. Brais atrás, aliviando na liña de centrais. Sombri xogando co outro central, con Minis, avanza un metro el Minis, o balón longo, está tapando Ángelo, deixa que o coiro se perda e será saque de portería. Moi directo o xogo dos dous equipos, e será este un encontro no que as zagas non poden permitirse demasiados erros, posto que cada erro que cometan creará probablemente ocasións de perigo sobre a súa portería. E ao mesmo tempo, e lóxicamente, as liñas de creadores dos dous equipos terán que ter máis precisión que nunca, posto que os envíos longos serán moi complicados para que poidan chegar os dianteiros a controlalos. Falta e posesión de novo para o Club Deportivo Estradense. Pepe Rico ubicando o esférico, deixa para Roberto Feáns, que se incorpora hoxe con Ángelo na liña de centrais. Caise un poquinho máis a banda dereita a Moedo. O envío de Roberto para Unai non chegou, demasiado longo, que lles decía fai uns segundos, e o saque de portería para Samu. Ángelo e Roberto Feáns forman a liña de centrais. Trobo caise a banda dereita, a Moedo incorpórase tamén na zona de centrales, pero caindo un poquinho tamén máis hacia a zona dereita, e Damián ocupa a zona en banda zurda. A ver, de novo o saque para o Club Deportivo Estradense. Será Damián o home que mova en principio, fixo rápido con Pepe Rico, devolve ya agora o último en tocar foi Couso, e o novo saque. José devolve, Damián marchouse ben, atención ao centro, non meteu abaixo, e o Rexeite sacou unha liña de centrais do equipo local, enviando o balón directamente fora. Damián, que efectuará o saque de banda. Pide ya a Jorge, pide ya tamén a Mendola, anticipou no saque agora Areas, fora Pedro, e polo tanto marca o colexiado que o saque para Areas. Mini xogando agora a banda zurda, chega Brais, devolven ya o lateral zurdo, este xoga máis atrás co seu central, Sombri, que abreu agora para Pedro, o momento de novo cortou uno en primeira instancia o Club Deportivo Estradense. Jorge xoga con Vicente, busca a chegadas por sorpresa Trobo, non sei o esférico, o centro de Trobo moi pasado, sen maiores consecuencias, a patada longa directamente de Couso. Pedro
diante del Damián, 1 contra 1, el envío de Pedro arriba, sin mayores consecuencias. Minuto 23 de primeira metade. 0-0. E xa viron como a todo momento, sen maiores problemas tamén, sin ocasións claras para ningún dos dous equipos. A lo menos eu non teño contabilizada ningunha ocasión clara nestes primeiros 23 minutos que xa se cumpriron de partido. Unai, Jorge, que está agarrando, e o agarrón sobre couso de Jorge foi o que sinalou o colexiado. Sacará dende o medio campo a liña defensiva do equipo local, pero poden optar, bueno, iba a decirles por enviar longo, pois non, decidiron facelo inicialmente en curto, volveron agora sin sacarlo en longo, pero amagou diante de Domínguez, Amoedo e Vila, que chapou e que sacará tamén probablemente longo o guardameta do Club Deportivo Estradense. José Amendola recupera o equipo local, estaba tentando de chegar Jorge, a falta de Jorge, que sinala o colexiado, pedía Jorge, o colexiado decía que él ia ao esférico, sin embargo a decisión do árbitro foi a que xa coñecen e que efectuará agora Sombri no seu saque. Fixo xa inicialmente xogando con Minis e estableu máis para a zona de Samuel. Na banda dereita intenta organizar dende aí o equipo local. Agora vence a zona zurda, sigue a mesma tónica, o envío longo de Couso, non chegou Pedro, que se incorporaba por sorpresa dende a segunda liña, e o Férico directamente a saque de portería para Vila, para o Club Deportivo Estradense. Vila, que está marcando a zona de saque, xa que había fora de xogo, segundo o colexiado, e polo tanto xa a xogada estaba invalidada. O envío longo, busca a Vicente, cortou a liña de centrais, Amoedo, Jorge, a primeira con Vicente, volve a cortala de novo, agora a Trobo, 1 contra 1, mete para a chegada de Vicente, o centro deste, meteu o pé, enviando o balón a esquina Minis. Chegou Vicente, meteu o envío directo, buscando o punto de penalti en Minis, que metió o pé enviando a córner. Será o propio Vicente que en saque. Minuto 25, atención a saque. O envío busca o segundo, sacou a liña de centrais, Pepe Rico, volvía a meter o balón dentro, chega para Vicente, pode volver a sacar o envío, recorta, moi bonito, agora o centro ao segundo, e Trobo, perdón, José Amendola, entre Trobo e José Amendola, que saltaban, o último en tocar foi Trobo, e o balón marchouse arriba. Anotamos a ocasión, o centro de Vicente. Terá que repetir, non? Pois agora estaba o balón sin sair. Tería que repetir o colexiado. Jorge marchouse o esférico e o saque de lateral para o equipo local. O xogo ofensivo do Club Deportivo Estradense está mantendo a ubicación de Unai como punta, o home máis adiantado, e incorporación por sorpresa dende a segunda liña de Vicente e de José Amendola, que está tentando de causar problemas a zaga do Cultural de Areas. Pepe Rico, Damián, a patada de Damián cortou en principio a cobertura, chegaba para meter o pé de novo a Amendola, o balón fora en saque lateral. Damián, Unai, Damián, empurraron a Damián, marchouse de un home, agora de dous, o balón vaise perder en saque lateral de novo para o Club Deportivo Estradense. Está marcando o colexiado a zona exacta de saque,
E imos ver se fai un saque longo. Non, optou por buscar a Amendola, caeu o dianteiro, non hai falta, sacou agora, atención ao contraataque o equipo local, pero xa tapou Roberto Feáns. Damián, o envío, volve a cortar a zona de centrais. Damián agora mal, o toque de Damián favorece o Cultural de Areas. O envío a banda dereita e saeuse o esférico. Recupera, polo tanto, a posesión o Club Deportivo Estradense. Ángelo que sacará, busca a Amendola, agarraron a Amendola e a falta que señala o colexiado por agarrón sobre o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Damián que sacará. Imos ver si Longo efectivamente directamente a área, sacou en principio a defensa, salva ou intentou non facer o Cultural de Areas. O último momento tocar foi un xogador do Club Deportivo Estradense. Dame impresión de que o propio José Amendola é, polo tanto, novo lateral para Areas. Ángelo na disputa, chegou Roberto e a patada de Roberto directamente fora, en saque de novo lateral. Pídese un coiro dende banquiños e o saque de banda para Cultural de Areas. Couso que habilita atrás, perdón, era Michael. Agora a patada de Brais, salvouna finalmente Trobo. Non chegou a Jorge o esférico de Amoedo. Trobo que a disputa e será saque de banda para o Club Deportivo Estradense. Trobo busca Longo, a Amendola, non saeu o esférico, disputa o propio Amendola. Bonito regate, o intento de regate agora, está tapado. O balón pegou en un xogador local, dá a impresión de que en Sombrí, e novo saque de banda para o Club Deportivo Estradense. Fará o Trobo. Unai, Amendola, Jorge que se incorporaba tamén dentro de área. Imos ver o saque, aí vai a zona de Unai, intentou prolongar, sacou uno a defensa e sae dende atrás agora Pedro. Cambiou completamente o xogo, chega Trobo, deixa que o balón saia o lateral, tocando suavemente. Eu creo que intentou dar un pequeno recorte, pero foiselle un pouco esférico. Será saque para Brais, para o Cultural de Areas. Imos ver o saque. Aí vai. Chegou Jorge, meteu o pé, Brais, couso na pelexa, finalmente pegou en Amoedo, e novo saque lateral para o mesmo protagonista, Brais. Imos ver se ya devolven, non, meteu o Petrobo, e novo saque de banda, que se repite na mesma zona, nese mesmo metro, no minuto 31 de primeira metade. Agora quen tocou finalmente foi un xogador local e o saque favorece o Club Deportivo Estradense. Creo que foi Brais o último momento tocar, e agora será Amoedo que faga o propio, pero para o Estradense. Longo busca a Unai, sin embargo couso deixou que o balón fose atrás, motía Brais máis atrás. Sombrí que a saca, baixa agora ben o equipo local. Atención que pode ter perigo. Bueno, pois non, o envío de Groba buscaba o lateral dereito, buscaba Samuel, pero marchouselle moi mal fora e polo tanto xa recuperou o Estradense. Damián que buscou a Rico, devolvía a Rico, e agora a quen buscaban era a Amendola,
caía Amendola, pero non entendía en falta o colexiado, polo tanto a posesión de novo para Cultural de Areas, que xoga dende a liña de cobertura en medio campo. Michael sigue gañando metros, o envío de Michael. Damián, ahora perdeu unha Damián, chegou para recuperar Pepe Rico e Jorge. Damián, caía Jorge, non entendía falta o colexiado, estáse doendo Jorge, vai a botar fora Trobo. Pide asistencia Jorge, non o dubida o colexiado, imos ver porque estáse doendo do seu tobillo zurdo Jorge, e polo tanto imos ver si pode reincorporarse a partida ao medio centro do Club Deportivo Estradense, o mediocampista que está sendo atendido sobre o terreo de xoga. Ademais, rápidamente levantou o brazo tanto el mesmo como o colexiado. O callá, non sei absolutamente nada, e poida continuar na partida Jorge, que xa se está levantando, virase a banda, pero agardo que despois poida reincorporarse canto antes. A súa perna zurda é a que sufría. E, polo tanto, agardemos, repito, que non sexa absolutamente nada o que ten o mediocampista do Estradense. Devolve Cultural de Areas deportivamente o balón. O aplauso dos afeccionados para os seus xogadores, a deportividade sempre diante de todo. E o saque para o Club Deportivo Estradense. Volve Jorge, polo tanto, afortunadamente xa recuperado, ou lo menos habilitado para seguir o partido. Trobo cortou o central local Sombri, o balón de novo, caixas en o medio, chegou Vicente, continúa levando Groba, agora rouba Damián, busca habilitar a Unai, atención a Unai, e chega o gol de Unai. O envío en profundidade sobre Unai, marcou o dianteiro do Club Deportivo Estradense o primeiro gol justamente no minuto 35 de partido. Polo tanto, neste partido ha habido morte para o Club Deportivo Estradense. O gol de Unai que abre a esperanza neste dificilísimo campo da Lomba, aquí en Areas, en Ponte Areas. Minuto 36 agora. Gaña o Club Deportivo Estradense. Gol de Unai. E a esperanza nos afeccionados vermellos que se achegaron para ver o encontro. O Cultural de Areas terá agora, lógicamente, que tentar de presionar máis, que buscar, xoga na casa, máis ofensiva, máis presión no campo do Estradense, e iso pode facilitar, lógicamente, incluso o contraataque do propio Club Deportivo Estradense. Vila, que volvía a portería neste encontro, e que sacará Longo, unha vez máis. Unai que intenta saltar, agora quen chegou dende atrás foi Jorge, leva finalmente o Areas, couso Longo, intenta chegar David Domínguez, Trobo finalmente metía o pé en a pelesa tamén o xogador local, concretamente era Nandi, e o balón en banda para ese home que saca, para Moedo, busca Trobo, o empurrón de Trobo sobre Nandi, foi o que sinalou o colexiado, e agora falta para Areas. Michael
Preparado para o saque. Sube prácticamente todo Areas, defende todo o Club Deportivo Estradense. Aí vai, o envío moi directo, o cabezazo e o gol que chega, o gol do empate. O gol de Minis, empatou Areas no minuto 38. O saque de falta, golpeou Minis, metía a cabeza Minis. Dame a impresión de que hai algún xogador que toca e que desvía un pouquiño o esférico. En todo caso anotámoslle o gol o Areas e por suposto o central Minis. O empate a un gol. Trobo, Vicente que salva, volvía sobre Trobo, presiona agora a Cicán. O equipo local botou unha fora a Moedo e sacará de novo o Areas, que recupera folgos lógicamente co empate. Pepe Rico metió o pé, sin embargo sigue elevando Groba, caeu o xogador, move de novo o Club Deportivo Estradense. Jorge, Vicente, vaise Vicente de un home, metía ao medio, caeu Vicente, non entendeu que houvese falta colexiado, chegou Ángelo, o balón pegou de carambola en Pepe Rico, vaise fora, en saque lateral para Samuel. Vaise o colexiado ao lado do propio Samuel e cartón amarelo para Samuel pola entrada anterior. Eso é o que amosa o colexiado no minuto 39, esa cartón amarelo para o lateral do Areas. Sombri, Couso, Sombri, era Michael, perdón, o que devolvía a Sombri, non Couso. Agora que sube un pouco máis é a Minis, o balón moi longo, o bote ás mans de Vila. Cando entramos xa en 5 últimos minutos na primeira metade, o saque longuísimo a zona de Amendola, José que está pelexando, o balón fora, en saque lateral. Foi Samuel o último en pegar directamente fora o esférico. Pepe Rico, que intentaba co calcaño meter ya a zona, pero o balón quedou un poquinho corto. Aí vai para Damián. A ver o saque, Damián, José, caeu Damián, non hai falta. E agora cambia de puxedor o Coiro. E é precisamente Samuel o home que saque para Areas. Damián, atención a Ángelo, o envío a banda, perdón, Jorge. O centro de Jorge pegaba en Minis, marchouse ao lateral, e novo saque de banda para o Club Deportivo Estradense, pegadiño, como ven, o banderín de córner. Damián que sacou, metía sobre Jorge, agarrou agora Jorge a Samuel, e a falta que sinala o colexiado, lembremos, Javier Rodríguez Campos, o colexiado coruñés, e deixa Xabareas que sexa o seu guardameta Samu quen saque. Aí vai Damián no salto, fai o propio Jorge, Pepe Rico coa cabeza, Trobo que intenta baixar, perdeu o esférico Trobo, recupera na saída agora Michael, abreu para a chegada de Domínguez, meteu finalmente o pé Roberto Feans e o balón que se vai en saque para Brais. Está buscando compañeiros, devolven ya Brais, vais hacia a banda, sacou o centro, o balón ao segundo, meteu Ángelo a cabeza, prolongando, chegou dende atrás para meter de novo Samuel o esférico, de novo o propio Samuel, volve a centrar, sai Vila,
e chapa diante da presencia dun xogador local, pero sen maiores problemas xa para o guardameta do Club Deportivo Estradense. Groba moveu con Michael, abreu máis, atención a chegada agora de Nandi, Amoedo con el, e será lateral para o Areas. Brais, que vai facer o saque. Michael, douse a volta, saca o centro a pé cambiado, atención a chegada moi longo. Dicíelles, atención a chegada de Pedro. O envío de Michael buscaba o segundo pao de Vila, pero ia moi longo e non tiña ningunha opción para chegar ningún compañeiro ao remate. Imos entrar xa en último minuto, estamos no prácticamente 44, quedan uns segundos. E o que desconte o colexiado, que creo que non será demasiado nesta primeira metade, tampouco se perdeu demasiado tempo, e polo tanto o partido moi aberto, moi aberto. Trobo, cae Trobo, atención, sigue a pelexa, volve a cair Trobo, pedía falta con el Michael, a pelexa corpo a corpo, vai a botar fora agora o Club Deportivo Estradense, xa que me dá impresión de que Groba, o home non, era concretamente Nandi, o home que estaba no chao, que agora se levanta, mentres o colexiado vai a falar precisamente na zona de banda, ou interesarse na zona de banda con outro home do equipo local, tapado polos afeccionados, e finalmente levántase Michael, enfadado, e sacará agora, volverá a poñerse de novo o balón en xogo cando se lle envíe, lógicamente un balón ao lateral local, e bota fora Domínguez, deportivamente David Domínguez. Cando xa estamos en tempo de desconto, levamos xa 11 segundos sobre os 45 da primeira metade. Lembremos o resultado de empate a un gol entre o Cultural de Areas e o Club Deportivo Estradense. Amoedo, que fará o saque de lateral, busca a Vicente, o balón que douse curto, metía o P. Jorge, agora Pepe Rico, que fai un globo logo de recibir de Trobo, a Mendola, caeu a Mendola, non hai falta, saca inicialmente, ou intenta sacar o equipo local, metía o Petrobo, continúa na chegada Nandi, agora que na está pelexando é Couso, e a falta sobre o xogador local que sinala o colexiado. Michael pedindo distancia, e atención unha vez máis, porque hai que lembrar que o gol do empate chegou unha xogada moi semellante do equipo local. O envío agora esbarrou Michael, sacou uno, intentaba sacar a Mendola, chegou pegándolle Brais, o bote, pelexa Ángelo, xunto a él estaba Pedro, e será córner. No minuto 46 e medio, pode ser a última xogada da primeira metade. Nandi, que está colocando esférico para efectuar o saque de córner. Imos ver. Aí vai o envío, punto de penalti, e final. Final da primeira metade, con 1 minuto e 58, prácticamente xa 2 minutos de desconto sobre o tempo, sobre os 45, sinala ao final o colexiado. Por lo tanto, xogadores xa a túnel de vestiarios. Aquí ímonos nós tamén a 1 minutos de publicidade. Lembremos o remate dos primeiros 45 minutos, o resultado de empate a 1 gol. O noso agradecemento para Café Mimela, o café 12 da Estrada, para a Concellería de Deportes do Concello Estradense e para a Pastelería Mimela, os patrocinadores
do encontro deste de todos os encontros esta tempada do Club Deportivo Estradense. Volvemos nuns minutos neste Club Deportivo e Cultural Areas 1, Club Deportivo Estradense 0. Ata agora mesmo. Saúdos de novo, señoras e señores, a piques de principiar a segunda metade neste partido que disputan aquí en Areas o Deportivo Cultural Areas e o Club Deportivo Estradense. Empate a un gol ao final dos primeiros 45 minutos. Saltou xa o Areas ao terreo de xogo, estou pendiente do Estradense, salta agora mesmo o Club Deportivo Estradense. En principio non vi ningún cambio no equipo local, estou pendiente tamén de se hai algún cambio no Club Deportivo Estradense, xa que José Ramón estivo quecendo con bastante intensidade durante o tempo de descanso, o tempo de lecer. Non sei se será o cambio inmediato ou se entrará dentro de uns momentos o xogador do Club Deportivo Estradense. En principio dá a impresión de que non, de que salta xa tamén o trigo arbitral, por lo tanto de que comezarán a segunda metade os mesmos homes que remataron a primeira. Mentres xa se vai ao centro do campo o colexiado, lembremos, Javier Rodríguez Campos do Colexio da Coruña. O noso agradecemento, aproveitando moi rápido tamén, para o Café 12 da Estrada, o Café Mimela, e por suposto para o Concellería de Deportes do Concello Estradense e Pastelería Mimela, os patrocinadores deste partido, de todos os partidos do Club Deportivo Estradense. En principio, os mesmos homes tanto no Club Deportivo Estradense como no equipo local, todo preparado xa para arrancar os xa segundos e definitivos 45 minutos. Sacará fixo agora mesmo top, polo tanto, de centro o equipo local, o Areas. O envío de Samuel atrás, o envío para Minis, abreu a zona de banda para Brais. De novo a presión agora de Jorge, recupera Unai, dobrou Vicente, sigue gañando metros Unai, intenta buscar un centro, un contra un, entre dous homes, sacou a defensa e recupera Trobo, balón que se quedou un pouquiño atrás, o lateral, fora de xogo de Unai. Levantou o banderín o auxiliar do colexiado de Javier Rodríguez, José Antonio Claro, e polo tanto a posesión de novo para o Areas. Xa en segunda metade, o envío Trobo que metía a cabeza e o corpo, chegou para Domínguez, presionou a zaga do Club Deportivo Estradense, sacou Jorge, buscaba Unai, cortou tamén a liña de centrais local Pepe Rico, e a falta de Pepe Rico por agarrón no centro do campo, e polo tanto a posesión de novo para Areas. Trobo levou o esférico, meteo, intenta Unai, moi longo, e as mans de Samu, que xa saca o gardameta, esta vez en curto. Minis movendo con Michael, anticipou Damián. O ataque agora na banda dereita de Pedro, con el Damián, a pelexa dos dous homes, e imos ver porque será saque de portería. Así o indicou o colexiado, e polo tanto Vila que moverá para o Club Deportivo Estradense. Vila que recuperaba a titularidade no encontro de hoxe, relegando o banquiño a Iván Parada. Jorge, o balón dividido, chega Michael, levo finalmente a Mendola, atención, quedouse un poquinho atrás o esférico, continúa encima del, vai a buscar o disparo, tiro, e chapou, inicialmente rexeitou, mellor dito, Samu esférico, levaba moito perigo, o envío de Amendola abaixo, facendo dano, pero estivo rápido de reflexos o gardameta local. Jorge presionando sobre Michael, fai o propio Vicente na liña de centrais, o balón a zona de Damián, meteu a cabeza chega
para levar agora Michael, caeu Michael, leva finalmente José Amendola, caeu agora o propio Amendola, chegou Jorge, o partido está entrando nunha fase de contacto permanente, en principio, o balón en posesión agora para o equipo local, a caída de Pedro e a falta de Damián sobre Pedro, protestan os xogadores do Estradense e será saque de novo de falta para o Areas. Michael, como sempre, o home que efectuará o saque, ao menos en todos os balóns en falta, o dorsal 10 Michael do Areas foi o home que efectuaba o saque. Imos ver. Minuto 4, aí vai o envío, balón divididos, chegou a Jorge, non ten prácticamente a ninguén por diante, habilita a Vicente, o un contra un de Vicente, agora non foi quen de marcharse, e a cesión ao guardameta Samu, que solventa con unha patada a seguir, cortou a Moedo, devolvendo Jorge a liña de medio campo, sigue Jorge, Pepe Rico apoyando, cae Jorge, non hai falta, meteu os pés agora dentro chao Jorge, Michael, que se topou co esférico, cortou agora Roberto Feáns, Pepe Rico, busca a entrada de Unai, pedían fora de xogo, non existía, sigue Unai, empurraban o dianteiro, caeu pero sin falta, e de novo botará fora agora o Areas para que se atenda a Unai, que se doi do empurrón anterior le botaba mans a súa nariz Unai. Devolverá o esférico o Club Deportivo Estradense para que o mova xa de novo o Cultural de Areas. Pepe Rico, que yo envía o guardameta local a Samu. Minis habilitando outro central, a Sombri. Minis de novo, movendo con Michael, o envío moi longo de Michael, cortou no inicialmente a defensa estradense, atención agora ao ataque que pode ter perigo. Domínguez está tentando de tapar Roberto, marchou su esférico a córner. Nandi para facer o saque de esquina, foi o árbitro a comprobar que o balón estivese ben. Aí vai o saque moi pechado de Nandi, sacou no inicialmente a cobertura, chegoulle a Vicente, agarraron a Vicente, e a falta e o cartón amarelo para o xogador local. Dá a impresión de que Minis é o que sinalou o colexiado polo agarrón sobre Vicente. Claro, o agarrón no minuto 6, ese cartón amarelo. Sacou no mira, atención ao rexeite, Unai, estivo rapidísimo Samu, no un contra un de Unai. A aproximación con moitísimo perigo de Unai. E agora saltou Jorge. E atención porque imos ver si será cartón amarelo para Jorge. Cartón amarelo efectivamente para Jorge, que saltaba pé en alto con Groba. Entendeu o colexiado que xogo perigoso de Jorge e o cartón amarelo para o xogador do Club Deportivo Estradense. Entre Groba sigue doéndose no terreo de xogo da entrada de Jorge e os homes do Estradense que protestaban e lle pedían ao colexiado a situación do salto como, que entendese como unha máis do encontro e nunca merecedora de cartón amarelo.
Vaise a zona de banda agora o xogador local. E de novo a falta que efectuará Michael, que sacará Michael para Areas. No minuto 8 desta segunda metade. Aí vai. Moi perpendicular, meteu o pé a Unai, o rexeite chegou para Vicente, busca saída, cortou a defensa, salva Damián, non saiu o esférico, pegoulle Damián, botoulle mal o esférico, e agora quen leva, atención, é a Mendola, ou intentaba levala, posto que finalmente nun contra un quedouse o balón atrás. Ángelo tapando a chegada de Domínguez, e Vila que deixa que o balón saia mansamente para saque de portería por la línea de fondo. O partido, por momentos, entra en un corpo a corpo, propiciado tamén, lóxicamente, por as dimensións do campo. Complícalle moito traballo o propio colexiado. Jorge foise ben, atención, entre dous homes, meteu, intentando meter o balón dentro Jorge, pero agora sin dirección, e directamente para o gardameta Samu, que xa sacou por abaixo, xogando con Minis. Este abreu a zona de medios con Michael, este de novo atrás, Minis. Michael está tocando o Areas. Samuel metía longo, sin demasiada dirección, e Vila, que controlará diante da presencia testemunhal de Pedro para efectuar un novo saque, probablemente longo. Aí vai, tan longo que se foi a outra portería, e Samu que controlouse maiores con problemas tamén. Samuel presiona o medio campo do Club Deportivo Estradense, a saída do esférico un pouquiño máis adiantado agora nesta segunda metade, tentando de que non haxa liñas de pase nos homes de medio campo do Areas. Fora de xogo, eso é o que sinala o colexiado de Pedro, e polo tanto a posesión para o Club Deportivo Estradense. Damián, de novo longo, cortou a defensa. José Amendola que pelexaba, baixou na Michael, moveu con Pedro, agora o envío de novo para Michael, presiona a Mendola, fai o propio Pepe Rico, recupera Damián, intenta irse, marchouselle o esférico a Damián, e será saque lateral que efectúa, atención Groba, o balón para él de novo, dase a volta, estaba buscando tiro, chega para Michael, pode disparar, o disparo fora. Pegoulle Michael. Eu dame a impresión de que o balón non colle o efecto que pretendía o xogador, que lle golpeaba coa súa perna dereita co exterior, pero marchouse moi recto, directamente fora, a saque de portería, e sacará o gardameta do Estradense Vila. Jorge no salto, tamén Unai, e empurrón sobre o xogador do Estradense, e polo tanto a falta para que a poña en movimento Pepe Rico ou Amoedo. Vimos ver, en principio deixa Pepe Rico que sexa Damián, probablemente o home que vimos ver si saca ou dispara a portería. Damián cortou a defensa, o balón para Ángelo dentro, metía a cabeza, chega agora a Mendola, tamén meteu o pé Ángelo na saída, e o saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Damián, que efectuará unha vez máis o saque dende a banda zurda. Hoxe Damián incorporado, como xa en outros partidos, na banda zurda. Jorge que metía dentro, Vicente dentro de área, intenta darse a volta, o disparo de Vicente moi intencionado, pero frouxo, chapou no Samu. Douse a volta Vicente, disparou intencionadamente abaixo, pero
Chapou Samu. José, Amendola co esférico. Vai buscar un contra un. Xoga con Pepe Rico. Abreu para Jorge. A perna cambiada Jorge. Busca a banda zurda. Damián controlou ben. Intentou meter dentro. Saca a defensa. Chega Jorge na pelexa. E a falta de Jorge, que sinalou o colexiado cando se vai producir un cambio no equipo local. Un doble cambio. Entran dous homes, Hugo e Portas, no equipo local, no minuto 13, xa 14 prácticamente, no equipo local. Saíron do terreo de xogo Pedro e David Domínguez. Ese foi o cambio que facía Serapio, o adestrador local. Cando a posesión será para o Club Deportivo Estradense e o saque lateral para Muedo. Devolve ya Pepe Rico a Muedo, que a mete de primeiras en un globo arriba. Pelexou na Jorge, fai o propio Vicente. No medio de dous homes chega para Trobo. Intenta irse Trobo, meteu o balón en un medio autopase un tanto extraño. Agora saltaba Ángelo, cortou a Muedo, balón fora. El lateral para que saque Brais, para Cultural Areas. Devolven ya Brais. Gañou metros, pegou o balón en Trobo. Sacou rápido agora o equipo local. De novo Brais. O centro, busca o segundo pau. Moi pasado. Non chegou Nandi para contactar, como pretendía, co esférico. E o saque de portería para Vila. O minuto 15 e medio desta segunda metade. Vila, longo. Salta Jorge, saltou máis Groba. O propio Groba, que casi se beneficia do rexeite. Finalmente recuperou Vicente. Trobo, amagou ben, marchouse de dous homes. Mete ao medio con Unai, a parede de Unai defectuosa. E o saque lateral para Brais, que se fixou sacando moi rápido con Minis. Devolven ya Brais. Agora será un novo saque favorable ao Cultural Areas. A patada de Brais. Damián saltou no medio, perdeu a visión do esférico. Roberto volve a recuperar Areas. O balón á banda dereita. Atención á subida de Samuel. Marchouse o esférico a Samuel, o lateral dereito local. E polo tanto o saque para Damián. Imos ver se o fai en curto. Non, buscou inicialmente a Unai. A patada agora a zona de ninguén. Chegará para Samu, que xa xoga tranquilamente co pé, buscando a Minis. Esta Abreu máis na zona de medio campo. Leva de novo o Areas xogando en banda dereita. Segundo ataca o equipo local. Chegou Pepe Rico e o balón que se perde, pero xa en posesión para o Club Deportivo Estradense. Por lo tanto será Ángelo que saque. Vimos ver longo. Unai estaba pelexando Unai con Sombri. Levou una finalmente o central. A patada agora de Minis ao medio. Chega Ángelo, meteu a cabeza. Volve á zona de medio campo. Pelexaba Jorge, recupera en ataque o Cultural de Areas. Metía agora Nandi. Saltou Couso. Fai o propio, atención, Roberto Feans. E falta. Levantou o banderín o asistente. E falta perigosísima
contra o Club Deportivo Estradense. Roberto Feáns, que se apoiaba no salto, segundo o asistente, e a falta perigosa no minuto 18 de segunda metade. Nandi preparado para efectuar o saque. A pantalla de dous homes do Club Deportivo Estradense. Aí vai o envío. Metía a cabeza tentando de rematar Couso. O balón pegou nun xogador do Club Deportivo Estradense, foise a córner. Michael, que efectuará o saque, aí vai. Córner, pero dende o outro lado. Nandi para efectualo. Couso foi o home que facía dende o lado contrario, saque moi pechado, as mans agora, e finalmente os pés de Ángelo alonxan o perigo, enviando agora directamente fora tamén o Areas. Sacou pechadísimo Nandi o córner. El primeiro o gardameta Vila e despois Ángelo conxuraron o perigo. No minuto 19,5. Mantense o empate a un gol. Amendola, atención a Unai. Non ten ninguén por diante, intenta darse a volta, doblou a Amendola, meteuse dentro de un home, a perna cambiada, sacou o centro, non había ninguén para rematar. Chegou Portas, a pelexa de Portas e a falta sobre Jorge de Portas, e o que sinala o colexiado a instancias do seu auxiliar, de Iván Patiño. Pepe Rico, que efectuará o saque desta falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Vimos ver a ubicación dos xogadores. Aí vai Pepe Rico. O envío hacia o segundo, metía a cabeza inicialmente, intentaba o central do Estradense, e agora foi Trobo o que levantou excesivamente os pés, buscando unha tiseira, e a falta en ataque de Trobo foi o que sinalou o colexiado. Buscaba a Roberto Feáns, Pepe Rico, pero non acertou o central do Estradense a cabecear na xogada anterior. O balón que pegou en Pepe Rico, Damián, buscaba Pepe Rico, levouna finalmente. Atención agora Michael, a pé cambiado Michael, busca a chegada de Portas, conseguiu baixala o exterior zurdo, o balón que non sae, Pepe Rico sacou unha de enriba realmente, busca o medio, Groba abrindo a banda dereita, Samuel, agora quen chega para axudar en Nandi, o centro de Nandi, pasado, non chegou ninguén, eleva agora Trobo para o Club Deportivo Estradense. A patada longa de Trobo vaise perder directamente fora. Groba non ten a ninguén, está buscando xogadores cerca, opta por xogar a banda con Samuel. Agora quen corta é Jorge, por diante tampouco tiña ninguén, e de novo recupera o equipo local. Pepe Rico pelexaba con Michael, leva a Damián, e a falta de Pepe Rico que sinala o colexiado. Mentre se vai tamén foi a falar con Jorge, que lle protestaba a decisión, e lóxicamente ten que ter moito cuidado Jorge, posto que un segundo cartón sería a expulsión, e non pode o Club Deportivo Estradense quedarse con 10 homes. Cae Trobo, e a falta de Portas sobre Trobo.
Nova falta favorable, por lo tanto, ao Club Deportivo Estradense, en un partido cheo de faltas. Entre dous equipos que están na parte baixa da táboa clasificatoria e que saben que cada punto é decisivo. Amoedo, moi longo, meteu a cabeza, metendo de novo no medio Roberto, volve a súa zona ao esférico, non hai fora de xogo. Roberto Feáns, márchase o balón en lateral de novo para que saque o Club Deportivo Estradense. Deixa Trobo, que sexa Ángelo ou Damián os homes que saquen. Finalmente será Damián o home que saque dende o lateral. Dentro de área, Unai, hacia el vai o esférico, intentou prolongar o dianteiro centro, sacou a cobertura. Ángelo saltou por dúas veces diante de Couso. Jorge, Pepe Rico, caeu o esférico a Jorge. Trobo, non houbo dirección agora no envío do Charrúa, e o balón a banda en ataque xa para os locais. Pepe Rico na pelexa con Couso, finalmente mantén a posesión o equipo local, e o fora de xogo agora de Nandi, e o que sinala o colexiado. Por lo tanto, o saque para o Club Deportivo Estradense, e Vila que moverá probablemente longo, buscando a zona de ataque con Unai. Prolongou Unai, sacou a defensa, e o empurrón agora sobre Jorge, ou de Jorge, foi o que sinalou o colexiado. A mí dá a impresión de que era máis empurrón sobre Jorge que de Jorge, pero entendeu o árbitro que é ao revés. Damián, cae Damián, e falta, non? Deixa que continúe o colexiado co esférico Club Deportivo Estradense. Amendola por detrás, o centro, as mans directamente de Samu. Tapa Vicente, a progresión agora en ataque do equipo local. Hugo, Nandi, abrindo máis a zona dereita en ataque. Nandi, e a falta de Unai sobre Nandi. Por lo tanto, Samuel, que sacou xa rápido, e continúa a posesión para Cultural Áreas. Foise de Trobo ben o xogador local, agora recupera Amoedo. Bonito regate de Amoedo, meteu moi longo a zona de ninguén, despois de marcharse moi ben Amoedo, pero saeulle realmente un mal pase o central do Club Deportivo Estradense. Atención a pelexa Nandi, e finalmente Vila, que chapa para o Estradense diante da presencia do propio capitán local de Nandi. Vila moi longo, corta Sombri, lateral de novo. Damián buscaba a Mendola, quedou xillo, balón corto no saque, a patada a zona de centrais do Estradense, cortou na agora Roberto Feáns. Jorge, que saltou, recupera o equipo local, move Couso, presiona Ángelo, leva finalmente Michael, xoga con Gorova ao outro lado, buscando a saída agora en banda Brais. Levou una Vicente, buscaba a saída tamén con Trobo, non houve precisión, e volve ao pés de Brais o esférico. O cambio completo, a zona dereita de Couso. Imos ver un contra un de Couso, diante del estaba o xogador Michael, que se beneficiaba un pouco do pase, e agora que se vai é Trobo, agarraron a Trobo, continúa co esférico la Charrúa, move para o seu compañeiro Amendola, que se está caíndo, e a falta sobre o xogador
de Portas. E o cartón amarelo polo derrubo a Amendola, que amosa o colexiado. O cartón amarelo para Portas no minuto 28 de segunda metade. O propio Amendola, José Amendola, que pode sacar ao seu lado tamén Damián. Pide distancia, marca o colexiado. O envío busca moi pasado o segundo, non chegou ninguén para rematar e será saque de portería. Saque, polo tanto, para Samu, cando se vai producir un novo cambio no equipo local. Concretamente, entrará no terreo de xogo o dorsal 12. Trátase de Bugallo. E o terceiro cambio e marchouse Michael do terreo de xogo. Pepe Rico devolve a zona de centrais sen maiores problemas para que chape Samu. Samu, que golpea longo, recibía ordes de Serapio dende banquiños. Damián, pedíase falta de Damián, na concede o colexiado. Continúa agora o ataque. O equipo local presa recuperou Xavier Ontrobo, que tamén meteu unha patada longa e foise directamente á área local. Samuel recibe de novo. O lateral dereito tapou agora Amendola. O balón que vai para él, atención, cortou Sombri, moveu agora a banda, a entrada de Amendola. E atención, porque pode ser cartón para o xogador do Club Deportivo Estradense. Efectivamente, o cartón amarelo para José Amendola no minuto 30 por esa entrada en zona de ataque sobre Bugallo, sobre o xogador local. Jorge Vicente, o globo de Vicente para Unai, que está pelexando, intenta baixala, caeu Unai, non hai falta, sacou unha vez máis o equipo local. Nandi, que pelexa con Damián, agarraron a Nandi, a falta, pedíase cartón dende a bancada e Amendola, que terá que ter cuidado tamén, posto que impediu o saque de falta. Afortunadamente non sacou o xogador local. De facelo podería significar o segundo cartón para o xogador do Club Deportivo Estradense. Vila, que chapou tranquilamente diante da presencia de Couso e o saque longo do gardameta. Unai, o balón bota e deixa xa que chegue tranquilamente Samuel ás mans do seu gardameta, de Samu. O envío a zona de cobertura do Estradense. Saltaba Damián. Pepe Rico, o último en tocar foi o xogador vermello. Por lo tanto, novo saque lateral para Cultural Areas. Tapa Damián, mesmo sitio, mesmo saque. Meteu a cabeza agora Ángelo, dende o chao pelexou o xogador local Couso, pero o auxiliar indicou saque de portería para o Club Deportivo Estradense. O saque de portería para Vila. Minuto 32, lembremos, empate a un gol. E todo por decidir neste encontro. Sin fútbol, pero con moitísima pelexa entre dous equipos chamados a loitar ata o último minuto por tentar de evitar o descenso de categoría. O obxectivo do Club Deportivo Estradense e tamén o obxectivo do Cultural Areas.
banda e Damián para efectuar o saque. Amendola co peito veixou non intentaba, porque finalmente que na leva e o equipo local chegaba para presionar Unai, sacou unha de encima agora como puido a liña de cobertura do Estradense, volve á zona de cobertura, pero xa para que abaixe Damián. A patada ao medio, Unai entre dous homes e a falta de Unai. Entendeu o colexiado que metía o calcaño Unai e sinalaba a falta. Recupera o Club Deportivo Estradense. Jorge perdeu agora. Atención que pode montar con perigo a saída Hugo. Mais a banda para Bugallo. O centro de Bugallo. E a falta agora favorable ao Club Deportivo Estradense. Entendeu o colexiado que Couso saltaba apoiándose nos xogadores, nos defensas do Estradense, e de aí que sinalase a falta favorable ao equipo vermello. Vila baixou na José, a Mendola, levou una finalmente a defensa local e a falta agora pola entrada de Jorge. A entrada de Jorge sobre Sombri, que sinalou o colexiado Samuel para facer o saque. Está dicindo os seus homes que para arriba. Pega moi perpendicular, deixou que botase Ángelo e que se fose o balón mansamente ás mans de Vila. Minuto 35 a 10 polo tanto, e o que desconte lógicamente o colexiado para rematar o encontro. Empate a un gol, todo por decidir. Pepe Rico na pelexa entre dous homes leva finalmente o equipo dos Estradense. Volve para Pepe Rico logo de que apelexase Damián. Jorge que chega, dobla agora Trobo. Intenta irse hacia a banda, abreu máis, Vicente, chega para axudar Jorge, busca de novo a Vicente, en banda agora o Club Deportivo Estradense, un contra un de Vicente, dentro de área, meteu dentro, pero non había ningún home para buscar remate, e foise as mans de ese outro home que saca, de Samu. O envío longo de Samu. Jorge que non foi quen de controlar, chegou Pepe Rico, aliviou a banda dereita, corre Unai, e fora de xogo de Unai. O fora de xogo de Unai é o que sinalou o colexiado a instancias do seu auxiliar. Bugallo, que move ao medio con Groba. Abreu máis Groba agora, a súa banda zurda para Brais. De novo Groba, presionaba a Jorge, chega a zona de centrais, Sombri, que se dou a volta, ben, move con Minis, estabreu máis, agora en banda dereita Bugallo, tapa Pepe Rico, tamén Damián, Bugallo de novo, al balón sacouso de encima o Estradense, Manu, e recupera o Cultural de Areas. Caeu agora, caíron dous homes, non hai falta. Pepe Rico, Vicente marchase, o intentou no Vicente, recupera Cultural Areas, Samuel, Brais, o home que leva, tapa Trobo, levou una finalmente Trobo, caeu o lateral dereito e a falta favorable ao Club Deportivo Estradense, mentre se vai o árbitro ao centro do terreo de xogo para que se atenda o xogador do Club Deportivo Estradense, que se está doendo unha vez máis da súa perna. É Unai, que na xogada anterior quedábase doendo. A continuación vaise proceder ao sorteo das rifas de e vaise producir un cambio no Club Deportivo Estradense. José Ramón que entrará
e imos ver cada home que abandona o terreo de xogo. Dá a impresión de que será o propio Unai, posto que o home que se ven hacia a banda, me dá a impresión de que non para ser atendido xa, ainda que sí, lóxicamente, porque se ven doendo. Entrará José Ramón no minuto 38. Prodúcese este cambio no Club Deportivo Estradense. Efectivamente, Unai, que deixará o terreo de xogo, entrégalle o brazalete a José Ramón, e eso tamén recompoñerá a liña de ataque do propio Club Deportivo Estradense. Probablemente Amendola e Vicente ocupen agora as posicións máis adiantadas no equipo de Fabiano Soares. Pepe Rico, que saltaba, o balón queda dividido para o medio, chegou Damián, abre buscando profundidade en banda dereita, ali non había ninguén, se non nos salva ninguén, o balón vai se perder en saque. Pois si, salvou uno o equipo local, e polo tanto a saída xa en banda para o Cultural Areas. Trobo, que intentaba tapar, chegou agora Jorge, levantou o pé Jorge, a falta de Jorge, pedía nova falta, pero ademais outro cartón para Jorge, o xogador local. Damián, que anticipa e leva o esférico por diante, non ten absolutamente ninguén, intenta irse de dous homes. José Ramón entre dous, pedía falta, non a concede o colexiado, sacou rápido Areas, chega agora para meter o pé José Ramón, tamén Damián, leva finalmente, intentan levar a trancas e barrancas os homes do Estradense, a falta de Damián sobre Groba, e atención porque será cartón amarelo para Damián. Cartón amarelo para Damián. Protestaba Fabiano, o colexiado que foi a falar precisamente con Fabiano, anota o cartón amarelo para Damián no minuto 40 de segunda metade. Damián le va o lateral, busca a Amendola, o cambio deste para Vicente, ten metro Vicente dentro de área, pisa área Vicente, tira e salvou o gardameta local Samu. Rapidísimo o contraataque do Club Deportivo Estradense. Vicente meteuse dentro de área, buscou abaixo, estivo rápido de reflexo Samu, enviaba o balón ao lateral. Foi a gran ocasión de desequilibrar o encontro no minuto 41 para o Club Deportivo Estradense. A grandísima ocasión de Vicente. Damián mete hacia o segundo, moi pasado, e pérdese xa en saque de portería o balón. Será Samu, o gardameta local, que saque. Aí vai o envío. Saltou Jorge, Amoedo, devolve a liña de centrais local. Agora Vicente, que consigue baixar, marcha Vicente, busca compañeiros, opta por intentar buscar a Jorge no segundo, sin embargo anticipou agora a zaga local, chega o rebote para Trobo, cae Trobo, a falta a Trobo. Pedíase cartón amarelo para o xogador local pola falta sobre Trobo. En principio non o entende así o colexiado, e falta favorable o Club Deportivo Estradense, e Damián probablemente dispare a portería dende esa zona. Imos ver. Aí vai Damián, o envío efectivamente ás mans de Samu. Sacou Samu mal un globo hacia o medio. Pepe Rico
Agora de novo Damián intenta chegar a Mendola, fora de xogo. Entendeu fora de xogo o auxiliar e polo tanto xa a xogada quedara invalidada nese intento de chegada do propio Amendola. Minuto 43, segunda metade. 2 e o que desconte o colexiado para que remate o encontro. Últimos minutos, máxima tensión. Vivímolo en Estrada Televisión, a televisión da Estrada, a televisión do deporte. A cesión ao gardameta, non poderá coller o esférico Samu, tampouco vai presionar ninguén. Pepe Rico, botou o esférico a Pepe Rico, chegou agora para Bugallo. O movimento interior agora en ataque do equipo local está intentando tapalo en banda o Club Deportivo Estradense. Rouba Roberto Feáns, mete ao medio en primeira instancia xogando con Vicente. Este buscaba a José Ramón, non chegou o esférico o mediocampistas, que busca agora o propio Vicente era Ángelo. Corre Vicente, fai o propio Samuel. O último en tocar foi o lateral e sacou rápido Vicente buscando a José Ramón. Agarraron a... non, pois é ao revés. Está señalando o colexiado agarrón de José Ramón. Pedía José Ramón xustamente o contrario. E a falta favorable o equipo local. Prácticamente xa no 45. Quedan 10 segundos para que se cumpla o 45. Aí vai o envío. Cando se chega a zona de disparo e o balón marchouse á dereita da portería de Vila, afortunadamente para os intereses do Club Deportivo Estradense. Sacará, polo tanto, Vila de portería xustamente en tempo de desconto, minuto 45 e medio. Aí vai o saque. Longo. Jorge que salta, prolongando. José Amendola que saltaba tamén. Finalmente o balón sigue como nun partido de tenis polo aire e caeuse a banda dereita para Bugallo. Pepe Rico. Atención a saída agora de Damián e a falta de Damián que sinala o colexiado. A falta de novo con moito perigo mentre se está atendendo no terreo de xogo un home do local que xa se levanta. E lembremos que no 46 e medio prácticamente chega esta falta. Sería terrible que nesta última xogada desequilibrase o marcador o Areas. Nandi e prácticamente todo Areas dentro de áreas do Club Deportivo Estradense, todo o Club Deportivo Estradense defendendo. Aí vai Nandi, sacou a cobertura local, baixou agora a Amendola, poden intentar sacar o contraataque Vicente, meteu longo sobre a chegada de Amendola, sae da súa área o gardameta Samu. O balón para Jorge, baixou Jorge, intentou casi buscar un disparo, pero sen precisión, volveu a sacar fora a defensa local. Saque para o Club Deportivo Estradense, saque lateral, e vaise producir un novo cambio no Club Deportivo Estradense. Entrará, en principio, no terreo de xogo Yupe. E veremos que home sae. Bueno, pois José Amendola, o home que abandona o terreo de xogo. Javi, o home que entraba no Yupe, e Amendola que abandona o terreo de xogo. No minuto 47 e medio, realmente, 2 e medio. Parou o cronómetro Fabiano Soares. José Ramón xoga atrás con Jorge, intenta habilitar a Damián, chega o esférico para o lateral zurdo, centro, pegou en Bugallo. E saque lateral, mantén o banderín levantado
o auxiliar do colexiado, está chamando o colexiado mentre se atenda, para que se atenda lógicamente o xogador do Club Deportivo Estradense. No minuto 48 está se atendendo e o auxiliar que sigue levantando o banderín, chamando ao colexiado. Vense agora o colexiado a falar co seu auxiliar, estalle dicindo algo, márchase ao medio, e a ver cal é a decisión resultante desa conversa entre os dous trencillas. En principio levantouse Jorge, o colexiado que se vai á zona de saque, e botou man do cartón para facer un novo cambio que fai Fabiano Soares. Agora entra Lito no terreo de xogo, e quen se vai. Bueno, despois ímonos porque agora o saque é o que chama a atención e final. Foi para parar o cronómetro unha vez máis Fabiano Soares, e rematou o encontro co resultado de empate a un gol. Testemuñal ese último cambio, e polo tanto xa punto de final o encontro entre dous equipos que se xogaban a vida ou a morte. Hoxe, aquí na Lomba, un encontro no que o Club Deportivo Estradense estivo a piques de dar a sorpresa e levarse os 3 puntos, pero que non se pode considerar injusto, ni moitísimo menos tampouco, o resultado de empate que finalmente campea no electrónico. Cos xogadores xa a túnel de vestiarios, aquí poñemos punto e final nós tamén a esta narración, lembrándoles, eso sí, que a partir xa de mañá estará este encontro na nosa página web en www.estradatelevision.com, e que, por suposto, poden vostedes velo cando e como queiran na televisión a carta de Estrada Televisión. Co agradecemento sempre para a Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada, para a Concellería de Deportes do Concello Estradense e para Café Mimela, o café doce da Estrada, poñemos punto e final a esta comunicación. O remate dos 90, o Club Deportivo Cultural Areas e o Club Deportivo Estradense empataban a un gol. A Tobindero encontró.